E mentre tanto vai comenzar o partido. A dereita das imaxes o Valencia, Sí, a esquerda o Deportivo. Sí, Óscar. De campo, xusto no momento que empeza o partido, o ambiente é certamente excepcional. O Deportivo todo de tranquilidade e optimismo cara a este encontro. Lembren que un punto bastaría para que o conxunto coruñés obtivese ese título honorífico de campeón de inverno. Pois xa comezou o encontro, dominando o balón o Valencia por medio de Fernando. Balón sobre Pene, chega Mariano, protexeu ben a pelota. Ola do principio Valencia, o Deportivo está controlando mellor o xogo. Volve a ter esa actitude tan eficaz que tivo ao longo do campeonato. Mentres contraataca, tiro Fran. E balón pola liña de fondo. O primeiro remate sobre a portería de González, laureado con moitísimos títulos nacionais e internacionais. Ten que sair desa situación. E esa presión pode ir en favor do Deportivo. Mauro Silva consegue centrar, remata Bebeto e balón ao Longueiro. Que precioso remate de Bebeto. E que clara oportunidade acaba de ter o Deportivo. O centro de Mauro Silva, excelente. E observen o remate acrobático de Bebeto. Vai o chao e despois o Longueiro da portería de González. Era o minuto 17 deste primeiro tempo. Óscar, cal foi a reacción no banquiño deportivista e como está a ser en xeral a actuación de Arsenio? En xeral, O primeiro tempo, Valencia 0, Deportivo 0. Fernando xoga con Ibáñez. Galvez. Balón sobre Ibáñez. O centro, o remate de Fernando, ligeramente desviado. Opción chega Camarasa, centra e despexou Claudio, pero segue o asedio do Valencia sobre a área deportivista. Ibáñez para Galvez, aí está Mariano, trataba de continuar Galvez e hai falta, indica falta Andújar Oliver de Mariano. Sí, Óscar. Sí, porque vai aí producirse o primeiro troco do encontro. Vai entrar no terreno de xogo o dorsal número 14 do Valencia, Fran, e vai se retirar o dorsal número 5, Ibáñez. Pois outro contratempo para Héctor Núñez e Mario Alberto Kempes. Aí está Héctor Núñez dando as pertinentes consignas a Fran. Ibáñez, sí, Ibáñez marcha mancado, dando mostras dunha cosera importante. Así pois o primeiro troco para Mendieta, que se vai denando. Envía para Fernando. Aí está Pene. O despexe foi de Boro, petou no propio xogador búlgaro. E balón para Liaño. Tocou Quique. Fran. Estivo ben no corte Boro. Fran. O deportivista sobre Claudio. Posición correcta. Chegou antes que Claudio González. Enviou por a liña de banda. Era unha xogada moi comprometida para o porteiro local. Se chega antes Claudio e desvía o balón. Era a clásica acción de Mariano despois de Nando. E chegaron os apuros. Segue o acoso valencianista. Trataba de irse Mendieta, pero interceptou moi ben Fran. Nando, final do primeiro tempo, 0-0. Óscar Benito, a ver se é posible algunha opinión rápida con algún protagonista. Tentaremos falar con algún dos protagonistas. Imos ver se Bebeto, que é o primeiro home que se acerca a cara a banda. Se ven a Claudio González. Vai comezar xa o segundo tempo. A dereito Deportivo, a esquerda o Valencia. Como yo dicía, ningún troco. O Deportivo mantén os mesmos 11 homes que iniciaron o partido e mentres o Valencia faino cos que remataron o primeiro tempo. Fran, con número 14, sustituirá a Ibáñez. Ataca o conxunto local por medio de Pérez. Pichi. E falta segundo Andújar Oliver. Indica falta de Rivera. Moi perigosa. O borde do semicírculo da área grande. Aí está a repetición. Protestan os xogadores. Mariano é o que envía fora. Vai sacar Camarasa.
con Velodedic. Envío cara a Mendieta. E anticipa Liaño. Era unha xogada comprometida para o Deportivo. Este xogador xa sacou Quique. Cara a Pichi. Toca de cabeza Pichi. E chega o gol. Gol de Valencia, obra de Gálvez. Acaba de marcar Gálvez no minuto 6,5. Unha xogada confusa na área, tocou Pichi, pugnaron Rivera e Pénez. O balón chegou finalmente solto a Gálvez, que incorporado dentro da área marcou e batiu a Liaño. 1-0 para o conxunto valencianista. Cando se cumpliu agora o minuto 7. Observen as repeticións da xogada. Gol de Gálvez. Aí pode existir falta de Pénez a Rivera. Non indica si Andújar Oliver. E chega o 1-0. De novo a repetición. Pichi. Pénez con Rivera. E Gálvez desde atrás. Bate a Liaño. Vibra o Luis Casanova. E imagino, Óscar, que decepción grande no banquiño do Deportivo. Sí, total e absoluta decepción que contrasta coa inmensa ledicia do banco do conxunto valencianista. No banco, de momento, do conxunto do Deportivo, tranquilidade a espera do que suceda nos seguintes minutos. Aí está atacando o Deportivo. E chega o gol de Donato. Acaba de empatar o conxunto do Deportivo. No, é Mauro Silva. Gol de Mauro Silva. Primeiro gol de Mauro desde que está no Deportivo. Efectivamente. Óscar Benito acaba de dar o dato desde que está no Deportivo. É o primeiro gol que consigue Mauro Silva. E que gol tan oportuno e tan psicolóxico, por utilizar o tópico, porque cumplíase o minuto 8,5. Aí está a repetición. Aí está de novo a acción. Pedían fora de xogo alguns valencianistas, pero creo que Mendieta anulado fora de xogo, efectivamente. E Pichi tamén. Non había posición antirregulamentaria de Mauro Silva. E no minuto 8,5 chega o tanto de empate para o Deportivo. Creo que se me escapou, Óscar, o gol de Donato, porque inusual, bueno, inédito, o gol de Mauro co Deportivo. Sí, está claro, e ademais no banco do conxunto coruñés, nesta oportunidade as reaccións da lóxica ledicia uníronse aos sorrisos nas facianas dos componentes do banco. Dieta mal. Observen que acumulación de xogadores había nesa parcela, en poucos metros, metido un numeroso grupo de xogadores, e así non había maneira de ter opcións. Cando agora vai haber cartón vermello, expulsión de Camaraza. E atención, porque o Xu de Liña tiña erguida a bandeira. Efectivamente, o Xu de Liña erguera a bandeirola indicando fora de xogo de Bebeto. Andújar Oliver non se apercibiu e indica a expulsión de Camaraza. Se non hai fora de xogo, evidentemente a acción de Andújar Oliver é correcta, porque íase claramente Bebeto. Camaraza era o último, o derradeiro defensa. Aí está. Esa é a xogada. Na parte superior, o Xu de Liña, observen, estaba coa bandeirola erguida. Andújar Oliver mandou que continuara o xogo e produce esta acción no minuto 14,5. É moi importante a nova situación do partido para o Deportivo. Aí teñen a xogada repetida. O certo é que non hai fora de xogo, porque Bebeto, non sei desde a túa posición, Óscar. Desde a miña posición semella que non existía esa posición de fora de xogo. Mentre tanto agora Andújar Oliver amosou cartón amarelo a Fernando por continuas protestas. E como decíamos, desde a nosa posición case podes asegurar que Bebeto non estaba en posición antirregulamentada. Estaba pegado prácticamente a Camaraza. Posibilidade de que compense ou busque unha compensación o colexiado do partido. Contraataque coruñés que leva Donato. Cambia sobre Claudio. Hai posición legal. A dereita Bebeto. Recibe. Corta. Oportunísimo Serer.
están cayendo certos ao terreo de xogo. É unha pena porque este segundo período pode ser certamente conflictivo. O certo é que o público desde esa expulsión de Camarasa está absolutamente alporizado, protestón en todas as situacións, hai panos brancos, mentre vemos a xogada repetida. Está atendido no Chan Serer, atendido polos cuidadores de Valencia, lesionouse nesa pugna con Bebeto, que non puido culminar, moi estático e permanentemente aí. Rematou coa cabeza Fran, pero sen consecuencias. Sacará de portería o Valencia. Acción, vemos a xogada con claridade. Observen a Bebeto. E non chega a traspasar. Non chega a traspasar completamente a liña de gol. Salva, creo que Fernando, baixo os paus. Aí está o control de Bebeto. Efectivamente, desde esta posición parecía que o balón rebasara a liña, pero non foi así. Fernando salvou correctamente baixo os paus. E o Deportivo perde unha nova oportunidade. Bebeto, e saque de porta. Que intres de perigo para a portería local a cargo do Deportivo. Óscar, imagino que no banquiño agora vívese de xeito, vamos, non apto para... Tapando a Donato. Balón que chega sobre Nando. Aplica lei da vantaxe Andújar Oliver. Segue Nando, hai falta. Falta de Velodedic. Observen como caen obxetos o terreo de xogo nesa zona desde que expulsou a Camarasa Andújar Oliver. E aí está a falta clara de Velodedic sobre Nando. Un tanto perdido. Saca Bebeto directamente. Gol do Deportivo. O gol chega, non sei se de Bebeto ou de Rivera, pero é gol válido. Quedáronse paralizados todos os xogadores. O xuiz de liña correu cara ao centro do campo e chega o gol. Minuto 30 do segundo tempo. 1-2, gaño Deportivo. Con ese gol, veremos na repetición se corresponde a Bebeto ou ben a Rivera. E agora un sexto precioso de Bebeto que se achegou ata o banco deportivista e fundiuse nunha aperta moi grande co adestrador Arsenio Iglesias. O gol de Bebeto, Óscar. O gol é claramente de Bebeto, ou ben podese llegar propiamente a González, pero cando Rivera remata aí nese rexeite xa fora conseguido tanto. Estamos agora a pique de chegar ao minuto 31. Gaño Deportivo nunha situación tremendamente positiva, porque ademais desa vantaxe 1-2, o Valencia ten 10 homes tras a expulsión de Camarasa. Envío de Donato para Claudio. Recibe o apoio de Fran. Centra para Bebeto. Donato. Parou González. O público do Luis Casanova recibiu un mazazo. E agora este. Sacouse a falta xa para o conxunto valencianista. A caída de Penev na área con Jukic. E Andújar Oliver manda que continúe o xogo. O balón perdeuse por a liña de fondo. Pide penalti o futbolista búlgaro. E a ver se temos a ocasión de observar a xogada repetida. Aí está o lanzamento a cargo de Mendieta. A pugna entre Jukic e Penev. Non se pode apreciar nada nesta situación. A ver nesta xogada non hai acción punible. Cae Penev. O encontro que Barcelona xogará mañá no Sánchez Pizjuán fronte a Sevilla. Aí está Bebeto. Boro con Donato. Pase profundidade para Fran. Posición correcta de Fran. Pase a Claudio e chega o terceiro gol. Terceiro tanto Deportivo cando se cumple o minuto 41 e medio. Nesa brillante acción de Donato para Fran. Non había fora de xogo, segundo o xuiz de liña. A defensa valencianista quedou completamente desbordada e chega o 1-3, obra
de Claudio, que consigue así o seu quinto gol no que levamos de competición. Óscar Algarabía xera na banquilla do Deportivo. Aí está a repetición. E o gol de Claudio. Non hai fora de xogo nin de Fran na recepción inicial nin posteriormente de Claudio, porque o fora de xogo marca o balón tamén. Tan atención Manuel Pampín, porque se produce un troco no Deportivo. Vaise Mariano. A ver si colles a Mariano, un triunfo importantísimo que otorga casi el campeonato de invierno, ¿no? Bueno, sí, la verdad que sí, ¿no? Que quedan 3 minutos y vamos ganando, y yo creo que un poco está solucionado el partido, ¿no? Y ser campeón de invierno es importantísimo. Hoy un segundo tiempo intensísimo, hubo de todo. Sí, la verdad que sí, ¿no? Que hubo un segundo tiempo pues con muchas ganas los dos equipos, ¿no? Y ha sido de mucha fuerza, mucha garra, y al final pues mira, hemos metido nosotros los goles y es lo importante para... O certo que o do colexiado almeriense hoxe bueno, de análise aparte. Final do partido, 1-3, Óscar, entrevistas a pé de campo. Intentaremos hablar con algunos protagonistas. Imos falar con Mauro, que conseguiu o seu primeiro tanto co Deportivo. Mauro, o teu primeiro gol co Depor. Sí, contento, más por las victorias, ¿no? Lo más importante para mantener el liderazgo. Agora campeóns de inverno xa. Bueno, sí, pero queda la segunda vuelta y es muy difícil, hay que pelear mucho. Moitas gracias a Mauro. Queremos falar. Boro. Ben. Por lo de agora, os xogadores que xa se van retirando pouco a pouco. A ver, Nando, Óscar. Nando, o sea, algo especial siempre xogar aquí, ¿verdad, para ti? Sí, la verdad es una alegría muy grande, ¿no? Primero de todas, porque se han ganado los 2 puntos que eran muy importantes para seguir en los puestos de cabeza y demostrar